Son María Bontouceda, estou aquí cos chicos de 20 para falar da miña segunda novela, Coito Ergo Sum. Nace a partir dun encargo dunha novela erótica sen ter nin idea de que personaxes iban a protagonizala. Entón empecei co Warren Blanco en pensar en unha profesión que me atraseixe un pouco e decidín que a protagonista ia ser farmacéutica. O decidir que a protagonista ia ser farmacéutica, metime como xa en Gomezulla, porque era onde mercaba eu os medicamentos cando vivía en Santiago, e xa se foi desenrolando sola ou de maneira natural. Na novela atoparedes moitísimas drogas, tanto das que venden na farmacia como outras que aparecen, e despois bastante sexo, porque é unha novela erótica. Logo moitas referencias culturais, xa na portada aparece a muller adúltera da portada de Platerías, e despois aparecen moitas referencias artísticas, porque eu son historiadora do arte e sempre me gusta, como na miña primeira novela, pois hilar as historias con diferentes obras de arte. Pois nas localizacións sucede de todo. Sobre todo, bueno, non quero facer spoilers, pero hai lugares emblemáticos de Compostela que van quedar un pouco salpicados. O diseño é de Denis Galocha, que fixo unha versión da muller adúltera da portada de Platerías, que é unha obra moi singular dun escultor románico, que é unha muller que xa explícase no libro que hai varias versións sobre quen é, que unhas falan que é Eva, outra que é a representación do mal, porque sempre son as mulleres a representación do mal, e outra que era unha veciña de Compostela que mateou ao seu marido. Entonces hai varias propostas, falase delas no libro, e despois tamén está así nunha cruz blanca sobre fondo verde, porque será a protagonista farmacéutica, pois fágolle ese guiño. Pois sí, sale John Biff no libro porque conto un pouco o cambio de paradigma que resultou para mí cando me abrín o trap, porque tamén eu era das quitada e o reggaetón, quitada e o trap, hasta que deixei de ser un cerrada, abrín, ao mellor abrín demasiado. Pois a min o noxo encanta, podes encontrar a beleza como encontro eu na muller adúltera, pero tamén podo encontrar beleza pois na merda pura, en revolcarse na merda, no asqueroso. Entón, pois tamén hai alus guiños escatolóxicos na novela, que porque hai beleza no asco, non é só beleza nun corpo cun canon X ou nun paisaxe ou nunha obra de arte, nun museo, non, incluso nun vómito con tropezóns podemos encontrar beleza. Sobre todo os sábados pola mañá fora do Maicar. Tendes que ler Coito Ergo Sum se sodes composteláns porque sae Compostela, e se sodes de fora para que entendades porque mola ser de Compostela.